Este venres é 28 de febreiro, unha data na que se celebra o Día Mundial das Enfermidades Raras. En Cambados, Galiciame e o Concello encargaránse de que non pase de longo. A min parecíame que era mellor acercar a enfermedade rara á calle, que era mellor que a xente tuvera consciencia do que pode implicar ter unha enfermedade rara. Na praza do Concello instalarase este mural deseñado para a ocasión polo artista cambadés Moncho Pazos, que procura dar visibilidade a estas patoloxías. Cando me dixo sobre as enfermedades raras xa vin que era unha cousa un pouco seria. E cando me dixo que era con nenos, con cativos, entonces dixo, bueno, pois vou facer unha cousa máis infantil. E foi o que empecé. Empecé a informarme, a ler un pouco, e vin que todas tiñan nesos en común como mascotas, como símbolos, e entonces funos metendo aí para que cando os rapaces pregunten tamén indicarlle un pouco que son cada cousa. No marco da actividade a rapazada cambadesa axudará a Merche a encher de cor este mural, unha acción que parece sinxela pero que está cargada de simbolismo. Parece unha tontería pintar un mural, pero dade vos de conta que pola miña patoloxía pintar para min é un mundo, porque necesito a alguén que me colla as mans, que me axude a dar os trazos, por eso me parecía tan importante. A iniciativa partiu de Galiciame, pero o colectivo atopou no Concello toda a colaboración para facer de altofalante das reivindicacións dos pacientes que padecen estas enfermidades raras. Pois sempre que poidamos, nós, desde a nosa administración, sendo conscientes do noso tamaño, poidamos servir de altavoz, poñer sobre a mesa o debate das necesidades que teñen os pacientes, os doentes de enfermidades raras, pois aquí estaremos, non? Considérase que unha enfermidade é rara cando a súa prevalencia é inferior a 5 casos por cada 10.000 persoas. Na actualidade hai ao redor de 7.000 destas patoloxías identificadas.